Ola, son Xavi e vou explicar que é unha neurona. A palabra neurona vén do grego e significa corda ou nervio. E as neuronas son células altamente especializadas que controlan as funcións voluntarias e involuntarias do organismo. A función das neuronas, a grandes rasgos, podemos decir que é recibir, procesar e transmitir información mediante dous tipos de sinais, químicas e eléctricas. As sinais eléctricas consíguense mediante a excitabilidade eléctrica que caracteriza as neuronas. Consiste nunha capacidade para conducir impulsos nerviosos ao longo da rede do sistema nervioso, permitiндolles transmitir a información eléctrica a outras células. Así, as neuronas son mensaxeiras e comunicadoras do organismo, transmitindo impulsos nerviosos a outras células do corpo, por exemplo, hacia as células que necesitamos para mover un brazo. Tamén perciben e comunican estímulos externos e internos e son capaces de convertelos nunha resposta organizada. Por exemplo, ante un perigo, ante a calor ou ante o frío. Doutra banda, tamén permiten o almacenamento da información, é dicir, permiten crear recordos e almacenalos na memoria. Que como se crean? Pois créanse a partir das células nais e proxenitoras, e concretamente na zona subgranular do hipocampo e tamén na zona subventricular. Isto dáse a través da neuroxénesis, que é o procedemento mediante o cal se crean novas células. As neuronas dos adultos non poden reproducirse, aínda que estudos recentes puideron comprobar como certo tipo de neuronas sí que poden facer. As partes da neurona básica son 3, aínda que hai 9 en total. Teñen características distintas e funcións específicas. A primeira parte que vou nombrar é o corpo neuronal, ou tamén chamado soma. Aquí é onde se producen todos os procesos metabólicos da neurona. É a rexión máis ancha cunha morfoloxía ovalada, onde se localiza o núcleo da neurona e o citoplasma. Atópase tamén aquí o material xenético da neurona. É onde se sintetizan as moléculas que permiten a supervivencia desta célula. Aquelas que garantín que se transmiten os sinais eléctricos. Tamén temos o axón, que é un tubo que se orixina no soma da neurona e no extremo contrario as dendritas, que nombraremos a continuación. Unha vez as dendritas reciben os neurotransmisores e o corpo activouse a nivel eléctrico, o axón ten a función de conducir o sinal eléctrico ata os botóns sinápticos. Nese botón libérase o neurotransmisor para informar a seguinte neurona. E as dendritas. Pois vimos como o axón transmite a información, pero quen ou que a capta? Pois estos son as dendritas. Estas son prolongacións que xorden do soma e que configuran unha especie de ramas que cobre o centro neuronal. Desta forma, encárganse de captar os neurotransmisores producidos pola neurona máis próxima, así como de enviar a información química ao corpo da neurona que fai que se active eléctricamente. Así, as dendritas captan a información en forma de sinais químicos, neurotransmisores, e activan ao corpo de que a anterior neurona da rede está a tentar enviar un impulso. Estes impulsos envíanse ou ben desde os órganos sensoriais ao cerebro ou ao revés, do cerebro aos órganos. Ademais destas partes esenciais, temos o núcleo, a vaina de mielina, os nódulos de Ranvier, a substancia de Nissl, os botóns sinápticos e o cono axónico. Podemos dicir que as neuronas son células indispensables para a vida, xa que en conxunto permiten a intervención dun gran número de accións, como poden ser pensar, reflexionar, movernos, sentir, tomar decisións ou, en definitiva, vivir. Estímase que un cerebro humano ten ao redor de 67 ou 68 millóns de neuronas, pero os especialistas aseguran que o importante non é o número, senón o tipo de comunicación, xa que as persoas máis intelixentes non son as que teñen máis neuronas, senón as que mellores se comunican entre elas.